mandar o noso agarimo, a nosa solidaridade a todos os galegos e as galegas que se están vendo afectados por esta vaga de incendios, especialmente virulentos na provincia de Ourense. En segundo lugar, como dicía a conselleira, ao mando da emerxencia está a Consellería e, dende logo, o Goberno de España está aquí para sumar, para aportar todos os medios que fagan falta. E, efectivamente, no día de hoxe falamos de que hai máis de 250 militares de UME prestando servicios ou traballando, colaborando coa Consellería que ten a responsabilidade e que no día de hoxe se incorporarán máis. En canto a medios aéreos, non sei se xa se incorporou, se incorporará nas próximas horas, é dicir, un novo foca para colaborar no que é o ataque aéreo destes incendios. Por lo tanto, estamos aquí, primeiro, para conocer de primeira mano, que é o que está facendo. Quero transmitir que o subdelegado do Goberno da provincia leva a semana pasada, todos estes días, traballando a río, e, dende logo, os corpos e forzas de seguridade do Estado, que quero aproveitar para agradecerle ao Policía e Guardia Civil, levan tamén traballando sin descanso, en traballerías de colaboración, de orden, de desaloxo, etc. Dende logo, a UME, eu creo que está facendo unha labor encomiable. De feito, o Tenente Xeral nas próximas horas visitará todos os centros e a todos os efectivos que están desplazados na provincia de Ourense e, dende logo, efectivamente, temos, como efectivamente dicía o director de extinción, temos unha situación que é francamente complicada, e complicada debido á situación meteorolóxica, aos cambios de vento e, dende logo, a esta seca que temos. Por lo tanto, tamén quero mandar unha mensaxe de que nós estamos detrás para axudar o que faga falta. O cambio de nivel, efectivamente, corresponde á propia Consellería, pero creo que vamos a estar o mesmo. O único que cambiaría sería a responsabilidade ou a dirección, en este caso, da extinción, pero nós estamos, e eu estou en contacto permanente con ela mesma. Falamos onte por última vez, falei co presidente da Xunta tamén onte, e estamos aquí para todo o que faga falta. Dende logo, como dicía o presidente da Xunta, queremos mandar unha mensaxe clara. Os incendiarios van a ser perseguidos, van a ser detidos, e todo o peso da lei vai a caer sobre eles, que non é pouco. De feito, temos en algún caso avanzadas as investigacións, os corpos e forzas de seguridade do Estado están traballando, e en algún caso algunha detención. Por lo tanto, ese é o primeiro mensaxe que queremos mandar. E a segunda mensaxe que queremos mandar, dende logo, é claramente que temos que ter todos moito cuidado. Estamos nunha época de absoluta, de alta posibilidade de incendio, e, por lo tanto, eu creo que todos os veciños, todos os galegos e galegas temos que estar absolutamente concienciados de que temos que ter un cuidado extremo para evitar incendios accidentales. E, en terceiro lugar, eu creo que neste momento estamos absolutamente todas as administracións, concellos, Xunta de Galicia e Goberno do Estado, nunha mesma dirección, e estamos todos unidos nunha mesma dirección. E cal é? Cuidar do noso, cuidar dos nosos veciños e veciñas, cuidar dos galegos e galegas e cuidar do noso monte, do noso medio ambiente. Por lo tanto, en eso estamos aquí para colaborar, para estar ao seu lado, e, dende logo, por parte do Goberno vamos a estar sempre a través das subdelegacións, a través da delegación do Goberno, para todo aquilo que se nos pida e que, dende logo, seamos capaces de facelo. Eu estou absolutamente convencido de que con un traballo tan profesional como o que se está levando a cabo, e a pesar das circunstancias, que, insisto, son circunstancias, dende logo, cambiantes, e que son circunstancias extraordinarias, antes que despois seremos capaces, ni máis ni menos que, de controlar todos estes incendios. Hablaba de que se había incorporado un avión máis, non sei se va a haber máis medios que vayan a incorporarse. Na medida en que vaya facendo falta e na medida en que poidamos retraílos de outros centros, efectivamente se van a ir incorporando máis. Cantos máis ou menos están ahora mesmo aquí só en Ourense? Bueno, creo recordar que están 3 e, por lo tanto, este sería o cuarto avión que se incorporaría. Brigadas ou...? Falábamos aproximadamente de que eran máis de 250 membros da UME, pero se computamos tamén as brigadas do BRIF, tamén computamos ni máis ni menos os avións de PEN do MITECO, do Ministerio de Transición Ecolóxica, e, dende logo, os corpos, a Policía e a Guardia Civil, falamos de cientos, miles